buenas noches, ¿qué tal? Bienvenidos a Espacio Abierto. Continuamos conociendo los proyectos de ciudad de los diferentes candidatos para las próximas elecciones del 28 de mayo. Esta noche nos acompaña el candidato por el Partido Socialista de Narón. Estamos hablando de Jorge Ulla. Jorge, muy buenas noches. Buenas noches, Natalia, ¿qué tal? Bueno, presentabas hace unos meses, hace poco, su campaña Algo Novo. ¿Qué nuevo quiere traer a Narón? Quiero traer a Narón, o Narón que eu sinto que merece ser, un Narón novo, que sí que ten afincado no, nas súas raíces, sin deixar de lado o seu pasado e a súa historia, pero sí transformar a cidade nunha auténtica cidade, na cidade que se merece, cos servizos que se merecen, e co protagonismo que Narón merece. El pasado 3 de abril, el Partido Socialista rompía el pacto de gobierno con Terra Galega. Esto se hacía dos meses antes de estos comicios de los que estamos hablando y señalaba que era una buena noticia para el proyecto socialista. Coméntenos, ¿por qué esa elección dos meses antes? A ver, é unha decisión que adopta o partido nos seus órganos superiores, pero creo que é unha boa nova, tanto para o proxecto socialista como para os veciños e veciñas de Narón, que o Partido Socialista, que estaba acostumado ou viña nunha dinámica pactista con este caso con Terra Galega, que sí que poida abordar nesta campaña, nestas eleccións e no seu futuro, unha línea propia, autónoma, e que sea referente do socialismo dentro de Narón. Señalaba que se abría así un tempo novo para a ciudad. Sin dúbida ninguna de que ahora mismo a xente, os veciños e as veciñas, xa teñen un referente dentro do PSDG-PSOE, nas próximas eleccións e teñen claro que o PSDG-PSOE xa é unha alternativa. É dicir, que na miña persoa, o liderazgo que vou encabezar nas próximas eleccións, saben que vai ser referente e saben que vai ser alternativa de goberno a Terra Galega. Como describiría a actuación, como lo han gestionado os compañeros de goberno? Bueno, os compañeros que se salían del goberno con Terra Galega señalaban que se iban non porque quisieran, sino porque os órganos superiores lo habían decidido. ¿Cree que esa ha sido a situación máis acertada para llevar isto? A ver, son valoracións persoais que non me competen a min porque eu non, neste caso, non teño un cargo orgánico dentro do PSDG-PSOE, non me corresponde a min, neste caso, respondar a esa pregunta. Eu sí que quero facer hincapé en que, o que levo dicindo todos estes días de campaña, eu veño a liderar o PSOE de agora e o Narón de agora para transformar o Narón do futuro. Ese é o que quero facer. Un tempo novo, algo novo para Narón. Un Partido Socialista nuevo, ¿qué se diferencia del anterior que ha estado gobernando estos años? ¿Cuáles van a ser los pilares que va a diferenciar uno de otro? A ver, los pilares básicamente van a ser un que é prioritario, pero que vai en cadea a desembocar en todo o que é desenrolar todo o proxecto. Nos vamos a enfocar, neste caso, en priorizar, atraer a empresas para aquí, empresas que van a ser xerar emprego de calidade. E unha vez que teñamos, digamos, ese texido empresarial, ese río do pozo ben estruturado e ben fortalecido, eso vai traer novas familias, vai demandar novos servicios, e eso que nos vai garantizar é que Narón siga continuando para diante. Ese é o eixe principal. Le preguntaba más exactamente qué diferencias con respecto a la manera de actuar. Por ejemplo, va a tener, pues eso, cómo han gobernado el Partido Socialista de esta anterior legislatura a la que va a entrar ahora nueva. Pois, tal como veixo, Natalia, vai ser unha línea totalmente distinta no sentido de que vamos a priorizar o proxecto socialista por enriba de calquer outra, digamos, interés persoal. O que van primar van ser os intereses dos veciños e as veciñas de todo Narón. Non vai priorizar, neste caso, a línea que se poida ter de un concelleiro nos seus intereses particulares. Podemos decir que, por tanto, con lo que me estás dando a entender, la idea es que no pretenden pactar con Terra Galega a las pruebas de salirse a dos meses el grupo de gobierno. A ver, eu entendo, además así tamén o ten que entender a xente, que resulta contradictorio que a dous meses dunhas eleccións se rompa un pacto de goberno e que aquí se diga ou se vai a facer que se vai a retomar dous meses despois un pacto de goberno. Eu o que quero decir neste sentido é que eu estou por riba de egos e intereses persoais. A mí o que me motiva son os intereses de todos os veciños e as veciñas. O próximo 28 de maio vamos a situarnos un taboiro novo con os novos concelleiros e vamos ver cal é a correlación de forzas na que nos van situar os veciños e as veciñas. Unha vez chegado ese momento,
Eu vou encabezar un proxecto que xa levo, digamos, poñendo en coñecemento de todos os veciñas, e que entendo que é o proxecto que ten que liderar o Narón do futuro. Ese proxecto vais a ter que poñer, digamos, en conxunción, e habrá que debatilo coas outras forzas políticas que poida haber. En este caso, con Terra Galega, a manifestación que se fixo por aquí, además nesta canle, a propia alcaldesa, o seu proxecto é, digamos, que a xente se sinta orgullosa de vivir en Narón. Ese proxecto é o resultado dunha ecuación, é decir, de implementar unhas políticas. Lóxicamente, todos estamos de acordo en que queremos que a xente se sinta orgullosa de vivir en Narón. Pero non basta con dicilo, é decir, hai que poñer unhos factores que den ese resultado. O meu proxecto, eu creo que se difere totalmente de Terra Galega, porque Terra Galega está disposto a pactar con todo o mundo, con tal de estar 4 anos máis gobernando. Non é a miña motivación. A miña motivación son os intereses dos veciños e as veciñas, non os intereses particulares de naide, ni de Terra Galega, ni de ningún concelleiro. Por lo que podemos decir que no considera pactar en ningún momento si llegado el momento sería necesario para subir al gobierno, es decir, o consigue los votos necesarios para liderar esa alcaldía o si no, no pactaría. A ver, Natalia, lóxicamente, che teño que decir o que eu sinto, a ilusión que me está transmitindo a xente no día a día, a ilusión que está collendo, digamos, este novo PSDG-PSOE. Eu me sinto con forza de ser a forza política máis votada o próximo 28 de maio. Elevo esa aspiración. Lóxicamente, despois afrontaremos a realidade de como nos situamos veciños as veciñas, pero xa lle digo, vai ser proxecto, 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 e onde temos puntos de encontro. A día de hoxe, Terra Galega non ten un proxecto para Narón. O PSDG-PSOE ten proxecto para Narón na miña figura de alcalde. Tiene un proxecto e tiene unha candidatura ya completada. Sí, xa teño cerrada, nos próximos días lanzaremosla, digamos, a todo que a veciñanza, aos medios públicos, para que a xente vaya coñecendo aos novos candidatos do PSDG-PSOE que conforman a miña candidatura. É unha candidatura totalmente nova, xente, digamos, que de todos os aspectos, de todos os elementos da sociedade, que se viron involucradas e animados por este novo Partido Socialista, por algo novo que ven a Narón, temos toda esa forza e esa ilusión. Que nos pode, que é o que ha estado buscando exactamente a la hora de completar esta candidatura e le ha sido difícil? Pois mire, Natalia, me resultou máis sinxelo do que eu pensaba. É dicir, é unha candidatura de 24 persoas, é unha candidatura grande, porque o Concello de Narón ten 21, máis 3 suplentes, pero, se te digo a verdad, foi bastante, bastante sinxelo, porque no momento en que falaba con esas persoas, les transmitía o que eu quería para Narón, ese Narón protagonista, ese Narón que saia da páxina comarcal e veña a primeira plana, traballar nun Narón ao grande, é dicir, non ter esa mentalidade de concello pequeno. A xente enseguida se estaba sumando e ilusionando ao cambio. Anteriormente me hablaba de ese proxecto que está construyendo. Entre uno de los proxectos estrella está el de la construcción de una ciudad del deporte. Sí, vamos a ver, o deporte para Narón é fundamental. É dicir, Narón sempre se asociou, entre outras cousas, a palabra deporte. Nos non queremos abandonar o deporte. Consideramos que o deporte se está abandonando, sobre todo nesta legislatura, se está abandonando por parte do actual goberno. O que plantexamos, como cidade do deporte, lóxicamente vai ser por fases, porque é un proxecto bastante longo, pero non o vemos como un gasto, unha inversión ou como un servicio público. Vémolo tamén como un retorno hacia a sociedade e un retorno económico. Me explico. Esa cidade do deporte, vámosla a soñar e vámosla a facer e construir ao grande. É dicir, traballaremos porque haya unha piscina olímpica. Traballaremos porque haya, digamos, un desenrolo de todos esos deportes que a día de hoxe teñen un tope e un teito dentro das instalacións de Narón e que os nosos xoves e os nosos deportistas, tanto os que estén en Narón e os que poidan vir, teñan un centro de alto rendimento para poder desenrolarse. E quero che poñer un exemplo, falando dese retorno económico. Mira, por poñerche, falarche de tiro con arco, cando se celebran unhos campeonatos, por exemplo, nacionais ou internacionais, pero xa che digo, de índole nacional, se atrae nesa competición un fin de semana 1.500 tiradores. Eu, nun cálculo sinxelo, me dá ao menos 3.000 familiares. 3.000 persoas que estarán un fin de semana completo en Narón. 3.000 persoas que van coñecer Narón, aloxarse en Narón, consumir en Narón, e van coñecer a contorna de Narón. Vamos potenciar con iso que a xente fale de Narón, que non sexamos unha cidade a carón, que donde se fale de Narón non se diga Narón a carón de outro concello. Que Narón sexa protagonista. Lóxicamente, iso trae un retorno e unhas inversións de cara ao que Narón.
non é un proxecto puramente deportivo, é un proxecto cunha visión 360 grados, que é unha inversión que vai traer un retorno económico para o que Narón. Por otro lado, me gustaría preguntarle por esa visita que hizo el portavoz de los socialistas en el Congreso, Patxi López, a la ciudad en la que respaldaba la propuesta de recuperar la playa de la Gándara. Sí, vamos a ver. Cando eu falo de recuperar a playa da Gándara, falo precisamente desa visión 360 grados. Temos un amplo espazo natural, costeiro, de litoral. Non temos ninguna praia. Temos que focalizar e recuperar unha praia urbana, temos o exemplo precisamente a de Caranza, que revitalizou toda esa zona. Unha praia na contorna da Gándara revitalizaría todo o que é a hostelería e o urbanismo da contorna da Gándara. Humanizaría o concello, generaría un retorno. Pero ademais, nesa entrevista na cando veu Patxi López, tamén fixemos hincapé en que Narón, no mandato de Marián, perdeu 1000 habitantes. É dicir, isto parece que é un misterio. Se celebrou no ano 2014 polo anterior alcalde, o Xosé Manuel Blanco, se celebrou e incluso se fixo unha gran ceremonia conforme que tiñamos 40.000 habitantes. O momento en que chegou Patxi López éramos 38.900 e algo. É dicir, faltaban 1000 veciños e veciñas de Narón. Eso é indicativo. É dicir, certo é que acabamos de subir 111 persoas no censo e hoxe estamos en 39.046. Pero somos 1000 menos que neste caso de 2014. E que propone para conseguir que aumente o número? Mira, o que non podemos facer é, neste caso, deixarnos o que fai, digamos, as políticas desde o goberno central. Esos 111 veciños e veciñas que viñeron para Narón non son por políticas directas de Terra Galega. Son por políticas do Partido Socialista que acaba de meter carga de traballo no estaleiro de Navantia pa 15 anos. É dicir, son xente que ven a traballar o estaleiro. Eu propoño crear políticas activas que fomenten, digamos, a natalidade dentro de Narón e que atraia veciños. É dicir, os novos veciños, os que viñemos como a min xa hai máis de 10 anos a Narón, viñemos a un Narón que xa estaba feito. Pero vimos e vemos que ese Narón ahora mismo esmolece ese proxecto, se está estancando. Eu propoño revitalizar eso. Vou levar no meu programa algo que Terra Galega leva no seu programa moitos anos, moitas candidaturas. Hai que desenrolar o plan de urbanismo, penso que xa vai sendo hora. E creo que, neste caso, Terra Galega leva nesa desidia, se, digamos, bastantes legislaturas, sen facer nada ao respecto. O plan de urbanismo, para que a xente o saiba, é, digamos, a piedra angular do que marca o como funciona ou como se vive ou como se medra un concello. Narón medrou, todos o sabemos como medrou Narón, medrou dunha maneira moi rápida, moi desorbitada, sin dar tempo a crear, digamos, unhas contornas que humanicen o concello. Eu me propoño a facer nesta legislatura, e máis creo que vou conseguir, facer un plan de urbanismo de Narón que humanice de verdad o que é o concello. Nese eido, traballando entre traer empresas, facer un plan de urbanismo, conseguiremos que os novos traballadores que veñan a esas empresas elixan o concello de Narón para vivir, cousa que ahora mismo non acontece cando moita xente que traballa no Río do Pozo, nos distintos polígonos, non traballan. E quero che poñer, por exemplo, Pull&Bear. É dicir, temos a honra de ter unha sede de Inditex internacional dentro do Río do Pozo, pero vemos todos os días, desgraciadamente, como veñen autobuses desde a Coruña que levan e traen a eses traballadores para a Coruña. Esa xente hai que buscar a maneira de que se afinquen e se queden aquí. Hablaba anteriormente de crear unha oficina de desarrollo empresarial e de desbloquear o proxecto de un espacio de conciliación en el polígono Río do Pozo. Como valoraría o trabajo que hicieron anteriormente esta legislatura con respecto a esta situación? E podemos decir que entonces é unha piedra, é algo a seguir e primordial a la hora de si llegas a la alcaldía? O meu enfoque para o que o Río do Pozo e os distintos polígonos de industriais que ten Narón é un enfoque onde a figura do alcalde no seu plano institucional ten que ter unha relevancia e un peso moi relevante. E o digo porque dentro da miña experiencia profesional vin que moitísimos problemas que tuveron as empresas asentadas principalmente no Río do Pozo que están relacionadas con a industria auxiliar tiñan que buscar referentes políticos
de axuda dentro do que son os políticos do outro concello. É dicir, Narón ten que ter, polo seu protagonismo, un peso específico dentro do que é o papel da industria auxiliar e ser un defensor da nosa industria. Porque esa industria que está no Río do Pozo son de Narón, non son de Ferrol, son de Narón. E o que quero plantexar con esa oficina de desenvolvemento empresarial é unha oficina que vai depender directamente de min, no seu plano institucional, pero non quero que sexa, digamos, outra oficina máis municipal. Non, quero que sexa unha oficina municipal profesional. É dicir, que esa xente que este ali, que sexa, que traballe ao xeito dunha consultoría, cunhos objetivos, é dicir, que o seu rendemento económico vaya en función dos objetivos que se poidan atraer. Eu creo que ese, acompasado de unha política de formación profesional axeitada aos nosos xoves e xoves, neste caso, os veciños e veciñas de Narón, aos nosos rapaces que se van a integrar no mercado laboral, que teñan a formación necesaria e a específica que lles permita ao día seguinte empezar a traballar dentro do Río do Pozo. E son, neste caso, formacións que son as novas, neste caso, os novos empregos do futuro. Eso é fundamental. É dicir, temos que pensar a 15 anos vista. Non podemos estar pensando coas políticas que facíamos 15 anos atrás. Por outro lado, tamén me gustaría preguntarle por los empresarios. La alcaldesa Marián Ferreiro se quejaba que de novo los empresarios de Narón habían perdido la posibilidad de poder disfrutar de la segunda línea de ayudas por municipios afectados por la transición justa. Una ayuda que la primera vez que se reunió con José Miñones le había trasladado pues el problema de que no había llegado estas ayudas a los empresarios y le había comentado que en esa segunda línea de ayudas sí que llegarían a los empresarios, pero finalmente no ha sido así. ¿Qué opina de esta situación? Pues creo que Marián Ferreiro non está ben informada ou a verdad que non tuvo oportunidade de ler o convenio de transición xusta. Creo que é un error pola súa parte decir iso. Máximo, cando o único convenio que se firmou foi no ano 2021, en ese momento, tanto Narón como Ferrol quedaron excluídas. A ese pliego, a eso, tiña que haber feito unhas alegacións administrativas. É dicir, temos que discernir o que é, digamos, xestión política do que é a xestión administrativa. Todos temos claro que cando hai unha resolución administrativa que non nos favorece ou consideramos que é injusta, teremos que poñer, digamos, os servicios jurídicos do Concello de Narón a funcionar. Ferrol o fixo e quedou incluída. Narón non presentou nin alegacións. E iso creo que Marián Ferreiro debería, polo menos, adiantalo e decilo. É dicir, recoñecer que no seu momento non fixo o traballo. Que se enterou tarde ou que informaron mal. Pero tamén che digo outra cousa, Natalia. Se é por xestión política, e eu quero que me permita esa expresión, eu me tiraría un mes diante do Ministerio de Transición ata que me recibira a ministra e truxera esas líneas de axuda. E máis, se eso é así, como neste caso Marián Ferreiro di que, digamos, que é unha xestión política que se nos excluye non sei por que motivos, eu me comprometo o día 29 de maio a ir directamente a pedir unha reunión con Teresa Rivera e xestionar que haya esas líneas de fondos para Narón. Pero xa che digo, insisto, é un tema administrativo na que ela, ni siquiera, como Concello de Narón, presentou alegacións. Polo cal, penso que debería comedirse ou polo menos informarse un pouco máis antes de sair a decir eso. E menos, sobre todo, ter a soberbia de pedirle á ministra que veña a Narón. Cando ela pode perfectamente, é dicir, que non lle dé alerxia a sair de Narón, que pa eso ten un soldo, pa eso lle pagamos aos veciños e as veciñas, pa que nos vai a representar e a defender a onde faga falta. E se ten que estar un mes en Madrid, pois que vai un mes en Madrid. De outra cuestión tamén me gustaría preguntarle que ha sido moi comentada, me refiro a las aceras de la avenida Souto Vizoso, un tema controvertido, ha habido varias caídas, se habla de unha carretera provincial que desde el gobierno señalan que é cosa de este ente provincial e non desde el ayuntamiento. Bueno, Natalia, eu que che teño que decir a ti e a todos os veciños e veciñas que me están escoitando é que se eu son alcalde, ese bache en dous días estaba arranxado. É dicir, eu non vou permitir que os veciños e as veciñas de Narón teñan un risco na súa vida por un tema de enfrentamiento de egos entre administracións. Eso non o vou permitir. É dicir, pa min é irrelevante que a competencia de que uns digan que é da Diputación ou outros do Concello. Porque esa carretera, e xa quero recordar a Marián Ferreiro, é de Narón. Non é da Capela, é de Narón.
E o que non pode facer, e aquí sí que yo quero decir directamente a Marián Ferreiro, é tan siquiera haberlle comunicado a Diputación que existía eso. É dicir, a Diputación tamén alguén lle ten que informar de que existe ese bache. Non vale escudarse en que é de la Diputación. É dicir, eso non é ser un alcalde, eso non é ser xestión. Por eso che digo, Natalia, se eu son alcalde, se teño confianza dos veciños e as veciñas, que non se preocupen, que eso xa me penso ocupar e o día seguinte estar ali unha cuadrilla resolvendo o bache. E seguimos hablando de temas de actualidade. Que opina de la situación que están vivendo el personal del Lidl que se encuentra en huelga ou así como los trabajadores de Correos? Mira, son dúas problemáticas totalmente distintas. Eu empatizo moito, neste caso, coas familias e os veciños e as veciñas que traballan en Lidl, porque é unha situación moi complicada, é unha empresa privada que ahora mismo está nunha posición de forza respecto aos traballadores que levan 60 días de folga. Moita xente, de esa xente que está traballando en Lidl, son matrimonios. Eu, por empatizar e por vernos, poñernos na situación desos traballadores, hai dous meses que non levan un sueldo a casa. Eu outro día reuníme con o comité, contaron a situación, vina de primeira man, naceu a idea de que doemos as dietas. É dicir, as dietas dos plenos, aos concelleiros, non nos supoñen nada. Eu aínda non son concelleiro, pero eu xa adquirí un compromiso e eu xa o doei. E tamén eu traslado aos distintos concellos que teñan veciños e veciñas. É dicir, non me quero quedar solo en Narón. Porque xa che digo, Natalia, non é oportunismo porque non estamos falando dunha folga de 10 días. Estamos falando dunha folga que, se a memoria non me falla, creo que é a máis grande da comarca. Son dous meses e situacións moi complicadas. Respecto á folga de Correos, é unha situación totalmente distinta porque estamos falando dunha empresa pública. É dicir, xa non é o mismo. Pero, lóxicamente, o apoio é o mesmo. É dicir, non pode ser que Narón non teña ese reconhecemento por parte das administracións. En este caso, hai que apuxar e axudar para que tanto o colectivo de traballadoras e de persoas traballadoras de Lidl como os de Correos teñan o que se merecen. En este caso, os de Lidl, recuperar as súas condicións laborais e que se dignifique o seu traballo, e os de Correos, lógicamente, que se amplíe o personal. Pero tamén che quero facer o hincapé de outra cousa. No personal de Lidl me preocupa a situación de folga, pero me preocupa tamén o día despois da folga. Me preocupa enormemente porque non vexo con capacidade, neste caso, a Terra Galega, se se adopta alguna decisión por parte da empresa de peche da plataforma logística, o poder ir a Barcelona ou a Madrid a presionar para que non se perdan 250 postos de traballo. Eso é o que me preocupa. Me preocupa e moito. Tenemos que ir finalizando esta entrevista. Ya has mantenido encuentros con la ciudadanía durante, se conocía pues que eras la persona candidata a la alcaldía del Partido Socialista. ¿Cómo han sido estos encuentros y qué expectativas tienes de cara a las próximas elecciones, ya una vez que has tenido un contacto directo con la ciudadanía? Porque la anterior vez no fue así, pero ahora ya sí que hemos visto que estás con los ciudadanos. Bueno, tengo que decir, Natalia, moi bon. É dicir, a ilusión de que me transmitiu a xente, eu xa son alcalde. É dicir, non quero ser soberbio, pero, lóxicamente, cada día teño máis empuxe da xente, a xente me di que Narón necesita algo novo, é dicir, o Narón que ahora mismo temos non é o Narón de hai 20 anos. É dicir, hai 20 anos sería impensable que Narón non perdese población se pechasen empresas e que houbera baches nas rúas ou houbera rúas. Eso sería impensable hai 20 anos. É dicir, Narón necesita algo novo, necesita un cambio. Eu estou convencido de que a persoa que ten que liderar ese cambio e o empuxe, digamos, as ganas, é o novo PSDG-PSOE. Ese é o cambio que necesita Narón, esa é a ilusión que eu teño. Lo que se me olvidaba preguntarle antes de finalizar, cando le preguntaba por esa candidatura completada, ese novo cambio, ¿va a tener en cuenta los anteriores concejales? No. É dicir, eu me reuní con David, de feito, creo que o trasladou nunha entrevista, digamos, confrontamos os nosos proxectos, o seu proxecto era un proxecto continuista, o meu era un proxecto transformador, xa non digo rupturista, senón transformador, e, lóxicamente, na miña candidatura, eu sou unha persona dialogante, quería integrar, digamos, a ese bello PSDG-PSOE, quería integrar dentro, porque considero
que ten que ser así, é dicir, hai que falar, hai que explicar o proxecto, hai que intentar sumar xente, é dicir, o meu proxecto é aberto a toda a cidadanía, non quero excluir a ninguén, pero, lóxicamente, o que non vou consentir é que na miña candidatura hai unha persoa que leva unha línea continuista porque eu traio a Narón algo novo. Lóxicamente, eu entendo que David dixera que non, é súa honra a David, precisamente, pero, lóxicamente, eu tampouco querría, digamos, que ese proxecto estuvera con xente que leva abandonado o que eu pretendo precisamente vir a cambiar. Jorge Ulla, muchas gracias por venir esta noche a este espacio abierto. Mucha suerte para los comicios del próximo 28 de mayo y suerte con esa campaña de Algo Nuevo para Narón. Muchísimas gracias, Natalia. Y también gracias a todos ustedes por estar ahí al otro lado. Recordarles que nos pueden seguir a través de nuestra página web, en las redes sociales o en el canal a la carta de YouTube. Que pasen una feliz noche.